nenos e nenas, aquí estou outro curso máis para acompañarvos nesta nova viaxe. Espero que teñades disfrutado moito das vacacións de verán e da praia. E falando da praia... Sabedes de que me falar neste primer? Sí, do fondo mariño. Imos falar da fauna e flora, da mitoloxía, dos piratas, das expedicións mariñas e da importancia do consumo dos produtos do mar para levar unha dieta saudable. Primeiro imos ver unhas imaxes do fondo mariño das Illas Cíes, é o que temos máis preto. As Illas Cíes foron declaradas Parque Natural no ano 1980, incluídas no Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia no 2002. Aquí un exemplo do que podemos atopar. Este fondo mariño tamén é das illas. A costa galega posúe un dos máis ricos ecosistemas submarinos, na zoa que rodea as Cíes, onde destaca o importante bosque de algas pardas, de dous tipos, laminaria e sacordia. Estes son algúns dos peixes e mariscos que podemos atopar na nosa ría. Contribúen a que a nosa alimentación poida ser completa e equilibrada, xa que nos aportan proteínas e outros nutrientes. Grazas a estes medramos sanse fortes e ademais están moi ricos. Nécora, berberechos, navallas, percebes, ollomol, mero, peixe sapo e rodaballo. Despois de ver peixes e mariscos, imos falar un pouco da mitoloxía do mar, tritóns e sereas. Aquí en Galicia temos algunhas lendas sobre sereas. A serea das Illas Miranda. As Illas Miranda están na ría de Ares, nas proximidades desta vila da provincia da Coruña. Son dous illotes pequena e grande, nos que vive unha serea, que ás veces vai tomar o sol ás praias de Perras, Cetroña ou as dos arredores das terras. A serea do Mogor. Nunha cova da praia de Mogor, en Marín, Pontevedra, vivía unha serea, pero só se podía ver os días de sol, entre o lusco e o fusco. Era entón cando a serea, que era tan fermosa, moi fermosa, subía en riba dun penedo que hai no mar preto da praia e quedaba ali ata que escurecía, despois volvía á súa cova. Sabedes de que estou vestido? Sí, de corsario. Porque agora imos falar dos corsarios e piratas. O porto de Vigo foi un porto de corsarios dende o ano 1797. Unha das historias que coñecemos prodúcese no ano 1798, cando un pequeno buque chamado Fortuna, que só disponía dun canón e 25 corsarios, enfrontouse a un mercante inglés chamado Finchip, armado con 12 canóns.
nós. O Fortuna conseguiu derrotalo e levalo ao porto de Vigo ante o asombro de toda a xente. Este ano ides ir a uns museos moi chulos. Museo Masó en Bueu e Museo do Mar de Vigo. No Museo Masó, en Bueu, hai varias salas. Esta sala está dedicada á navegación, á astronomía, á xeografía e á construción naval, que fixeron posible o seu desenvolvemento e do comercio marítimo. Esta outra sala está na planta baixa e nela expoñen materiais arqueolóxicos procedentes da factoría de Salga e ánforas da época romana. As outras salas teredes que descubrilas vos na visita que faredes ao museo. Tamén temos o Museo do Mar de Vigo. Benvidos ao Museo do Mar de Galicia. Visita, explora e investiga. No Museo do Mar de Vigo podedes coñecer a historia da actividade pesqueira de Vigo. Marisqueo, acuicultura, é dicir, cría de especies mariñas e as técnicas de conservación das capturas, como salazón, conxelado. O museo foi deseñado polo arquitecto italiano Aldo Rossi. Antigamente este museo foi unha fábrica de conservas. Ben, nenos e nenas, ata aquí a nosa viaxe, xa toca despedirse. Vémonos na próxima aventura.